Criaturas. Ola, bos días. Hoxe vindes ver teatro. Entendo que non saibades o que é, nin que tampouco vos importa. Pero tedes que ter en conta dous cousas. Non podedes nin comer pipas nin beber cervexa. Grazas. O principio. Neonatos. Nunha sala do hospital. Ai, pero que cosita tan bonita. Ai, que bonito. Igual cambio, igualiño. O meu en cambio, se é meu sobre, de verdade. Sí, polo que ver. Así saben despois. Que? Ai, cucu. Vaya xeito de falar. Pero se acaban de nacer, E que? que queren? Que lle comentemos a Fernando? Non, pero se vella que non fai falta tratalos como se fixen parvos. Ven ver o seu fillo. Claro, Claro, será que está xogando co ordenador. sen cachondeo, que eu de momento non lle faltei a niña. E claro, cando venen un pouquiño, que lle dirán? Que ven un guau guau cada vez que vexan un can, un tete ou un chupete. Claro, todo que non se podia tocar será caza. Por que non se dedica vostede ao seu fillo? Por suposto que me dedicarei, pero sen necesidade de falar de unha linguaxe inteligible, como se fose xordo. É un cristal, se non verlo, non me oi. Oír o que o acio, lo. Pedalme. Oia, porque... Tranquilo, tranquilo. Mire o que fai, mire como está chorando. Pero chora porque ten fame. Chora de ver o país que lle tocou. Ustedes dos non saben que nas primeiras horas os coñecementos que adquiren márcanos para toda a vida. E podes saber que coñecementos lle vai dar vostede? Dante, a divina comedia, a morte, que indúan para que vinemos a este mundo. Pero este tío está moi mal. ¿Tú sabes que está grabando audio? Eu creo que é un desesperado. No, Porque necesito son un tengo una pai cosa de normal que se molesta de leer en cambio en vez algún que outro libro. escena de audio. Libros, saben o que Pues está son? apagado. Teñen palabras e non onomatopeas. Este tío está moi mal. Nós tenemos un programa de Por suposto. Xa saiu a tele. A neneira moderna, claro que sí. Ustedes dos, que son deses típicos pais que poñen o fillo a ver o Rei León 70 veces que falta que se... E que se facemos? Os tempos cambiando. Ah, sí, pois os tempos cambiaron. Por que non aproveitan que están no hospital e lle piden que lle metan unha conexión inalámbrica na camiña? Meten ya. Miren, pobreños. Son criaturas camiñando desequilibrio. Que fa? Onde le vai? Ah, claro, é a hora. Bueno, teño que ir. Ata logo. Enfermeira, o meu fillo, sí. Martínez Cuello. Ahora está entrando el audio. Pero ese non é meu fillo. Ahora está entrando. Claro, ese. Pero que fixo vostede, parva ou que? Martínez Padrón.
tal? Moi boas. Estou aquí porque teño un problema. Lamento ter que explicar a miña vida, pero se non o falo non se entenderá o meu problema. Pois comezo. Son unha muller Casada, divorciada, viúva, solteira, pero estou rexuntada. Traballo desde que traía de novos fixos antes da financiera, na administración pública. Sí, funcionaria. Que pasa? De ama de casa. Traballadora do lugar, os meus negocios. de dependente dos grandes almacenes. Un aburrimento. Teño 2 fillos. Un fillo, 3 fillos. Unha filla de 5 anos. Son basicamente felices. Se non fose por este problema, tampouco é tan grave. Pero, co fin ao cabo, pode un chisco. Digo xa. Ben, pois o meu problema, que seguramente convene casi todo o mundo, ainda que ninguén se atreva a recoñecer, É que odio os meus fillos. o meu fillo, A miña filla. a você. Que lle parece? Estou tola, quizás. Pois non. Son unha mala muller. Pois non. Unha mala nada. Pois non. Anormal. Outra galaxia. Depravada. Un monstro. Pois non. Non. Non e non. Odio os meus fillos. E son unha muller normal. Sempre fui unha muller seria, sensata, traballadora. O meu home tamén, vaya, entre os dous facemos unha parella aburrida, triste, túnel. Decidimos ter fillos, porén, porque nos alegrase na vida. Claro. Agarabiados pequenos. As súas xocosas travesuras e a súa alegría darános aquel xúbilo, aquela vida que tanto deseamos os dous, pensábamos. Así que tivemos primeiro o neno e despois a nena. Moi monos, sí. Físicamente, porque por dentro xa é outro tema. Xúbilo me dicía, o neno, o maior, é un bobo rematado. É un choromicas, un mexericas, un cajapouquiño. Dende que naceu, só chora. Dice, vos días fillo, e chora. Se lle preguntas por que chora, chora se te chora. Se un día non chora, tía dice, moi ben, fillo, que ben. O se non choraches, devolveche a mirar e responde, é que me estaba matando e boca a chorar unha puta semana. Preguntamos que lle ocurría ao psicólogo do colexio e díxonos, non pasa nada, a hipersensibilidade non é nada grave. Que non é nada grave? Ben, daquela, quede con neno, regalolle unha temporadiña. Que quede con él. Agora ben, se vostede mañá quer cortar as veas do mal do rollo que lle dá para rapar, fódase. Iso. Total, non pasa nada. A hipersensibilidade non é nada grave, non. A nena, a menor, é outra cousa. Cando naceu, xa nos demos conta. Non chora, non se escoita, non se lle nada. Que ben. Que ben, pensábamos. Pero non, foi peor. Non hipersensible, non. É completamente insensible. Brilla con témpano, tenebrosa, lúgubre, escura, dá medo. Al menos o rapaz cando chora demostra que está vivo. Claro. Era unha momia, unha morta en vida. Agora, moi fome, afeccionouse aos insectos. Primeiro embutidos, sin imitarse, por suposto. E despois coleccionaos. O psicólogo do colexio díxonos que igual se sentía identificada con eles e que se iso motivaba, pois, que lle comentásemos. Sí. E que máis? Que máis? E se mañá lle damos os crocodilos, ao paso que vai na taza cada vez se me salle máis a eles. Ane que para crocodilos o irmán do que chora. Sabes que? Podía practicar co seu irmán. Así polo menos deixaría de chorar e nos deixaría todos en paz dunha vez. Claro que sí, muller. Outro día ollamos que estaba a mirar para eles. Mentre o neno se atrabuaba con súas propias patas, ollando un anuncio de turrós na televisión, ela dedicábase a cazar moscas. Primeiro bicallas as as, despois as patas e finalmente queimaba o corpo con miso. E que, válame Deus, canto fixen para merecer isto? Xúbilo de dicir. A familia mostra non falar con conta de patas. Que queda A veces, dame ganas de pedir unha metralleta e disparar 6 ou 7 ráfagas para ver se así caldeo un pouco o ambiente ou polo menos le poño algo de colorido ao asunto. Faina, muller. Xúbilo le dice. Pois eu pasei cun bailando. Non sei que lle vi. Cando me deixou nada, a primeira moi salvaxe. O meu primeiro impulso pois foi a botar. Non me atreví a dicir ao coche do meu marido que non quería un filho seu. Normal. Para entender a miña situación,
Primeiro, tiña que coñecer. Ese non era un home, non. Ah, non. Era un animal. Porco, graxento, peludo. Só erguía o do sofá cando berraba. Gol! Que horror. E naceu o meu fillo. A miña maior desgracia. É exactamente igual co coche do seu pai. A mesma cara, o mesmo cheiro a pés, a mesma voz cando berra. Gol! Remata de cumplir 12 anos. E xa ten as costas cheias de pelos. As miñas veciñas pregúntame, pero vostede é o seu fillo, pariu ou tricotou? A verdade é que non podía máis. Dime de conta de como sigue o chaval xa os 3 meses de vida. Estaba a cambiar o cueiro e dese peto vino, ali, coas dúas mans, rañando as pelotas. Oh, no. Si decía que tiña que ter abocado. As intuicións femininas poucas veces fallan. Poucas, nunca. Xa dixen eu, mira, non vas a aguantar toda a tua vida con 2 copos, así que tens que tomar unha decisión. Quedei co porco. Divorciei. Nestes 12 anos, tentei de tratar de educar ao meu cativo salvaxe como puiden, pero que foi imposible. Mal bicho como a seu pai, sucio como a seu pai, peidos arroutos por todos os lados, en lugares públicos e privados. Non moxo. A verdade é que, mira, no colexo, un desastre de notas. É que non aproba nin a ximnasia, chaval. Pero iso sí, o fútbol encanta, como máis besta dos hooligans. Ademais tamén lle gustan muitísimo as hamburguesas rebordantes de ketchup. Si, as películas de televisión mexicanas. E mira, eu que máis quería era ter un chaval, pois, o que sei, culto, sensible, refinado, inteligente. E tocoume un cacho dun peludo e ainda por riba prollante. Guau! Porque olla que non apuntei a actividades, música, idiomas, natación, todo feito. Outro día digolle, fillo, a ver, ti, que ten? Que cona queres ser cando seas maior? E dixo o chaval entre 2 adultos, pois fillo, xa teño da bondo. Que morro! Acto seguido, colle un moco do nariz kilómetro. Coa man, fai unha boliña, e en supeta, antes de entrar na boca di, olla, mamá, chicle gratis. Porco! Home, dame outra cousa. Non sei se dicila. O neno saiu así. Que se perde polas nenas, vai? Outro día, estivo co cacho mudo dos seus pais, veu cunha cinta. Pilleira. Sí. Título da película. Enfermeiras excitantes por detrás e por diante. Por detrás. Castigueiro. Un mes inteiro sin pastelillos. Moi ben. En fin, así é a miña vida. A miña vida, un porco. Eu son unha muller de antes. Nin estudos, nin traballo, nin contos. Eu, as miñas carteiras, as miñas coladas, eu me tempiro na peluquería e xa cumprí. Mira que ben. Casi nin boto de menos o meu marido morto, mira ti. O detective que non pensei. Tive novos clarinetes para non desentoar coas amigas. Non te lo dixen para mí. Levas 20 anos cuidando dos teus fillos e facendo esas mesmas comidiñas e a camiña e mantendo todo tan limpiño e ordenadiño e axeitadiño, pero e esta clase de vida que terías tan chupurra? Burra! Te poño unha depresión que non te mereces. Claro. Os nosos fillos son iso, insulsos, o que se costuma chamar do montón. Normalísimos, terriblemente ordinarios. Como non vou ter depresión se estou vivindo con 3 santos benditos, por Deus? Nada, muller, por Deus. Se fosen, que serían menos con problemas, adicción á violencia, ás drogas, doenças mentales e extrañas. Pois mira, entreteríame un pouco. Muller. O maior, que xa ten 20 anos, saiu seu pai. Serio, sensato, aplicado, postulante. E tan aburrido que se disolve a semella invisible. E iso que se me pega como unha lata. Sai un pouco, fillo, vive a vida, digo eu. E non podes estar na casa? Eu creo que é homosexual. Porque nunca dixo ningún de ninguna moza e tolea polos programas eses de extra rosa da tele. Mira, o xerón contra. Si, o xerón comentou. Por que? Si, loitaría contra a miña fe de moda tradicional e montaríamos un programa na casa con sus berros e prantos e rapiñaduras
e despeitas na mochila de cristalería e un serio de depresión. Claro. Pero ese homosexual non probou varones. O meu segundo fillo é a replicación da miña casa. Sano, forte, estricto, pensa no sitio. É un grande certo, sabe? Claro. É unha barra. Pero non unha barra calquera, non. Un ultra roñoso. Os seus 15 anos leva a contabilidade do fogar e tennos a todos a pan e a auga. Non entra ni sai da casa un duro que non controla. Outro día dime, mamá, estou desesperado, non me saen as contas do trimestre, hai déficit de 3.000, digo eu. Non, mamá, 3 euros. Que exagerado. É a revista do corazón que me carga as abochadas, cos picos que me foron solo de compra e a forrar durante 17 semanas. Pobre. E a nena, a pequena, que lle imos facer? Un apago. Vaya. Cando aparí pensei, unha nena, que ilusión, será revolucionaria da familia, escaparse de casa, ligar a que primeiro camineiro que toque, inflarse de drogas, das brancas e das duras. Nin falar. Só ten 10 anos, pero por que vai, xa está escrito que será. Sí. Monxa, rece, vai a misa soiña, a canta coral, non lle gustan os pantalóns, un sello rosa, incluso imagina que pones a fogar. Que noxo! Sí. Estou desesperada. Pois eu son unha desgraciada, vai. Orfos de 16 anos, no paro metade da miña vida, sen casa, sen amigos. E non vou, e para máis recochineo, quedo preñada dun niño dunha soa noite. Un guiri. Cando vira con o seu predictor, pouco máis, e suicidio. Non, tía. Pero pensei, olha o lado positivo, tía. Ter unha criatura cambiará a vida. E coa que estás, pois malo será que vas a peor. Imposible, tía. E non me suicidei. Claro. E tive na nena, e as cousas forme moito mellor, ves? Non te trabucaches, atopei. Noivo, traballo e piso. Todo por este orden. Pero... escapouse un detalle. Vale. A nena, pois nada, que é superdotada, e lévame de puto cu. Joder. Ninguén sabe o que ter unha criatura superdotada ata que non a ten. Os primeiros síntomas detecteinos máis ou menos as 2 semanas de nacer. Estaba eu dando o peito, tan pancha, e de repente, ña! Unha dor na mamila. Que quis morrer. Pois nada, a nena, que me pegaron a dentada na teta e casi me arrinca. Ai. E non vai, e para máis recocible, só tô unha risada. No. Non, unha risada non, unha gargallada. Unha gargallada que saltábase as bauas a nena. No. O ano e medio atopei na diante do espello do baño cantando O amor é un páxaro rebelde. Carmen. Pois nada, que o veciño a poñía todo o día e non vai a nena e aprender de memoria. Vai. Aos 22 meses, deronlle polos números. Todas as paredes da casa cheas de multiplicación, sumas, restas, divisións, non. Non. As divisións é que costaban un poquinho máis, ata os 3 anos, máis ou menos. O que facía era, collía as bonecas e as dividía en anacos por pelos, cabelos, uñas, brazos, en grupos de 2, 3, 5, 7 e 11 anacos, ata formar un grupo inteiro de 737 anacos. E a nena preguntábame, mamá, que teñen en común todos estes grupos? Eu dicíalle, e a mí que me contas, miña nena? Pois que todos eles están formados por un número primo de elementos. Primo si que fixera eu non suicidándome a tempo. Pois sí, cariño. Cando estaba chegando a Nadal, eu pregunteille que quería para os Reis Magos. E non vai a nena e contéstame, pero mamá, ti crees que vou a creer nos seres que non somente morreron fai 2000 anos, senón que tampouco se sabe con certeza se existiron? Veña, damos a ver que me caches e tráeme a cea. Pois vai, nena. Últimamente as cousas sí que están nun límite bastante difícil de soportar, na verdade. Pois nada, que con 5 anos non vai a nena e fame a competencia no plano sexual. Que colgouse para un noivo, o conductor de bus, a moi rácana. Estou desesperado. Eu. Non podo máis. Demasiado sobresaturante. E todo o que nos queda, porque os fillos son para toda a vida. Iso é o peor. Saber que sempre vai ser así. Sempre. Por iso tes ese sentimento de noxo e de odio para os teus propios fillos. Que tragedia. Sí, vaya tragedia. Os fillos, unha auténtica tragedia. Por moito que os desexes, xamais serán o que ti deseñes que sexan.
Lévanos nas túas entrañas, no teu ventre, déxate feito un noso cando pares. E maldita gracia que custa despois de parir volverse muller. Quero dicir, muller apetecible. E ti, ainda que estás polo chan, téntalo, veste consolando a ti mesma. Mira que fermosura e que primor de criatura. Eran meninos e chuchóns, e pensas que por fin encontraches o sentido da vida. Como saíron de ti, vas por ti, o teu outro ti. O teu ti pequeno. E és feliz pensando que os teus pequenos tis vivirán alén do teu titeo. Pero, que desear? En canto comezan a medrar, daste conta. Que de ti, nada. Que son máis ben un seu. Que son eles e só eles. Eso eles, eso eles. E quero isto, e quero aquilo. O que te gusta, non me gusta. E o que non te gusta, gustalles. E neno, non toques, e toca. E neno toca, e non toca. E se toca cando toca, Toca máis do que toca, e tocas as pelotas. Pero claro, ti non podes facer nada, porque son decreos celestiais e non estaban pegarles. Pegarlles. Xamais. Pegar en pinturas é ilegal. Eles sábenlo, aproveítanse e tortúrate. E logo non te queixes se te pipean día tras día, porque só son nenos, pobriños. En fin, a calar e a aguantar. E a tragar a vile. Joder. E senón, pois non o traer a mundo. Pois non, rematou. Reivindicamos o dereito dos progenitores, dos pais, das nais, a non ter grabados que parimos. Rompamos o tabú. Non eleximos os nosos fillos democráticamente. Por lo tanto, temos o dereito, todo o dereito do mundo, a non os querer, a ignorarlos, desprecialos, repudialos, a odialos, abaixo, fora, abaixo os nosos fillos. Viva a liberación das nais e dos pais. Suxutemos as nosas forzas, todos a unha. Liberdade, liberdade, liberdade. Fillos e fillas non pasarán. O gusto que dei. Eu tamén estou moi contenta de ver. Non creo que me solucione o problema. Pero xa non me fora, quedas como a seda. Foime de puta madre. Volverei. Volverei, veña. Pois amor. Adeus. Adeus, ata a próxima sesión. Pero que quede claro. Non estou tola. Ainda que ven mirando, eu cun fillo peludo e cochino non sei que estaría. Pois mira, prefiro que lle os pés a que se poñen a asesinar bichos como un corvos. A mí, ningún dos meus cenas me ten a prestar de nunca. E sempre se ven limpos como os chorros de ouro. O importante é a materia gris, que non abunda. Que quere que lle diga? A mí os meus repelentes danme a caras. Digo polo miña nena. A súa, repelente que dá punta. Non me extraña, co cacho poilan que ten na casa. Ainda que parece graza gorda, un chorica. Non é nada peor. Pois eu sei de unha que ten na casa a un maricón, un xudeu e unha monxa. Xa me dirá vostede como se traga iso. A mí non me pertence a persoa, non se groseira. A debe ser racista, que é unha racista. Bailan en breve, pero polo menos non me come voto. A ver, porco, non, a ver, que se seu fillo un porco é porque como da teta da súa nai. Por que? E vostede que? Como Lurpia reprimida? Lurpia que é?
pene. Dixo pene. Sabes que quere dicir iso? Que existe unha curiosidade. E unha curiosidade é sempre un conflito latente. E un conflito latente é o xérmolo dun futuro trauma. Isto leralo en algún sitio. Sí, no manual do pai cooptado do dominio do ámbito narcisista. No manual do pai que... Que non o ves. Hai un pequeno detalle que debería disparar a alarma de todo o pai. A nosa filla, unha nena de 5 anos, dixo pene. Nin coliña, nin paxariño, nin pito. Pene. Que porque eu teño pene e ela non. Pene. Unha palabra que nin ti, nin eu fixemos nunca. Iso non se dá que pensar, ou? Non, non me dá que pensar. E ademais non quero pensar. Xa bastante teño contigo e cos teus manuais. Vale, entón que lle digo? De verdade, papá, isto é absurdo. É unha nena de 5 anos. Dice que ti tes. Iso, porque és un home, eu non, pois porque sou unha muller. Se iso xa lle dixen. Entón preguntoume que por que eu era un home e ti unha muller. Pois mira, dille... O que queiras. Xa che dixen que non quero pensar. Pero tú a filla queres saber, está en idade de saber, que o seu futuro depende das respostas que lle deamos agora. Isto tamén o dices no manual do pai, como se chama? Mira, creo que son 2 minutos de reflexión. Moi ben. Queres reflexionar? Sí? Reflexionemos. Pois porque sí, porque así, xa está. Agora que o futuro da nosa filla está salvo, xenteste mellor? Pois non. Díxenlle, mira, papá é un home porque ten pene e mamá non, porque non o ten. E sabes o que me dixo? Que? Papá, iso é unha tautoloxía. Non que? Tautoloxía, repetición dun mesmo pensamento expresado de distintas maneiras. Isto tamén o pon no manual? Non, iso di o diccionario. Agora teño que buscar na Real Academia as palabras que utiliza a miña filla de 5 anos. E que di o manual de todo isto? Pois que a culpa é túa por querer levar a unha escola pública. Pois mira, aí ten o resultado. Pene, tautoloxía, e a saber cantas cousas máis. Que insinúas? Tiñamos que levar ao Sagrado Corazón. Ali as nenas non din pene, din polla. E además, non coñezo ninguna que teña envexa de pene. Envexa de pene? Envexa de pene? A túa filla ten envexa de pene, mamá. Pero que bobetada estás dicindo? Envexa de pene? Mira, típicos son tipiquísimo. Ao final non se reduce a un asunto de collóns. Pois que sepas que na miña casa somos 3 irmáns e nunca ninguno tivo envexa de penes. Inconscientemente, sí. Inconscientemente. Mira, estou seguro de que a estas alturas a nena se decatou de que a túa irmán non me quita ollo do paquete. Na túa familia non hai machos. Bueno, é excepción de teu pai. Verdad que che diga, pero que sempre sospeitei que... A ver, non se quería decir, pero agora que xa saiu o tema, creo que o teu pai reprime de alguma maneira. Creo que o teu pai é un homosexual latente. Cal das miñas irmás te ollo papel? Vamos, para ser francos, que o teu pai é maricón. Que queden agora isto, pois que se non somos capaces de dar... Cal das dúas? Está ben, está ben. Pode que teña razón, quizás todas son imaginacións miñas e non tedes en este pene. Cal! María! Marín, sabía, pero como puideche deitaste coa miña irmá? Cometeches incesto? Incesto. É a tua irmá. A miña irmá? A tu irmá? A nosa irmá? A familia? Pero ti tes un porco. Mira, estamos a ajustar do tema. Se seguimos o manual, A merda o manual. Cantas veces? pensa na tua filla, pensa na nosa filla. Segundo o manual, temos unha nena de 5 anos a punto de se converter en lesbiana. Que es eso, non? Depende da nosa capacidade para axudar a superar o rexeito cal. A merda falo cantas veces? 3. 3 veces. Ditaste coa miña irmá 3 veces. Unha muller de 1,80 m. 83 para sermos exactos. Utiliza un acento suxeitador. Un acento 3. Abonda, es aquí agora. Son amante ou son modista? Pensas que me vou creer que te ditaches coa miña irmá só 3 veces? Voume. Quero divorcio. No, a ver, 3 meses.
pero non significou nada para mí, de verdade, xurocho polo que máis quero, xurocho pola vida da nosa filla, de verdade. ¡Asesino! Queridos Reis Magos, de entrada pediríanles un irmán ligero morrer esta noche, e así todos os xoguetes serían para mí. Ademais, quero cambiar de país. Os meus están ben, non me baten nada disso, pero cando veñan recollerme ao colexio, quedan mal diante dos críticos dos meus amigos. Dos meus compañeiros, porque eu de amigos non teño nin quero. Ademais, tamén quero a bicicleta de Xantiño. Entendamos, non unha bicicleta como a de Xantiño, senón a bicicleta de Xantiño. Que vai a pé, rapechando e morrendo de envexa mentre eu a subir lentamente por a camiña. A ver, quizás non como o todos, non? Pero a bondade se cadra é fuxa de pan. Queridos Reis Magos, eu este ano non quero pedir nada material, porque ainda puedo xogar con os únicos xogadores que a miña nai me esqueceuse e ordenaron os pobres. Eu, o único que quero, é que todos os días, cando remata o colexio, non tiña que chamar a consellería a miña nai para que venga de comer porque esquece de ir. Non quero que sempre sea como mi irmán maior, o que veña ás exposicións que se me puxo. Non quero ter que volver sacar o libro e estar en clase de gimnasia. Por favor, nunca me digades que sois. Porque, según papá e mamá van con A ver, filha, no mundo hai dous sexos, homes e mulleres. Quere dicir, neste mundo, porque pode que haxa outros mundos onde as cousas sexan totalmente distintas. Que por qué? Moi ben, así me gusta. Ti todo que non entendas, pregunta. E mamá e papá vanxo responder. Verdade, mamá? Sí, papá, claro que sí, porque os teus pais contanso todo. Verdade, Eduardo? 3 meses. Mira, filla, mamá e papá queren que te fagas maior, pero que sexas como a eles. Sí, Pero- bueno, un pouco mellor como a mamá, máis que como a papá. Pero ainda ten que pasar un tempo, porque ti só tes 5 anos. Ves? 1, 2, 3, 4 e 5. Ti tes unha man, e mamá e papá temos moitas. As de teu pai son bastante locas, Que es para xa. Mira, filla, ti todo o que teñas que preguntar, preguntas a mí. Que por qué? Porque papá naceu antes que mamá. Que por qué? Porque sí, porque a avó Xosé e a avó Martina foron antes a cama. Porque tiñan sono. Non tiñan sono. Por iso, porque non tiñan sono. Esta nena saca as miñas veciñas. Eduardo está na letra. Deixa mamá. A ver, filla. Ben. O mundo, para que me entendas. Pois, como o mundo, forma parte, pois, da natureza. Como? Que por qué?
Porque sí, porque hubo unha explosión e deixou todo. Todas as persoas, e todas as plantas, e todos os animais. E mira, non me preguntes máis porque che dou, Es que Estás moi nervioso. eu non estou nervioso, ti estás nervioso. Tómate un ballón, cara, déxame a mí. A ver se nos entendemos. No mundo, que lle damos mundo, hai dous sexos, dous. Homes e mulleres, hai dous sexos porque se só houvese un, eu non podería nacer. Ti non poderías nacer, ela non podería nacer. E dalle co porqué. Pois porque para que ti naceses, o teu pai tivo que pôr a súa cousiña na flor da túa nai. Porque o teu pai é moi aficionado á xardinería. E a verdade é que vai podando por ali flores de moita xente. Mira, cando mamá di cousiña quere dicir pene. O pene, non é marca. Pois mira, filla, que o teu pai meteu o pene na vulva da túa nai. E tamén na vulva da túa tía María. E vai ti saber cantas mulleres mates. Queres para xa estar a traumatizando? Traumatizando? Pois mira, filla, traumatizate agora. Porque todos os homes son uns cabróns. E todas as fillas Marías, unhas putas. Mira, estás proxectando a tua agresividade sobre a nena e iso non é xusto. Mira, filla, vamos deixar un pouquinho a mamá, está un pouco nerviosa. E por qué? Porque é unha histérica e unha paranoica. Non. Respóndelle, por que estou nerviosa? Dille como era iso de que tiñamos que responder todas as preguntas da nosa filla. Mira, sabes o que che digo? Que mañá mesmo comeza no Sagrado Corazón. Por que? Hostia, a ver se iso dos porqués é contagioso. Porque sí, porque me sai dos collóns, porque teño collóns e mamá non pilla. Esa é a cuestión. Mira que conseguixe. Filla estela, me comigo, fillo, non. A la veña, home, claro que sí, potencia e complexo de Electra. Filla, non pasa nada, non sabemos quen é, esa Electra, e nos importa. Ah, a ti sí. Moi ben, si me gusta. Papá vai che contar. Había unha vez unha nena que... non era como a ti, era un pouco maior. O caso é que había unha nena que se chamaba Electra. Sí, xa sei que ti non te chamas Electra. Pero esa nena sí que se chamaba Electra. E tiña unha nai chamada Clitemnestra. Sí, asemellábase moitísimo a tua nai. Que por qué? Porque era moi mala. Ben, ti siga así. Declarada mediante da miña propia filla. Da túa filla, non sei, pero eu creo que teño algo que ver ca túa filla, non crees? Eu non estaría tan seguro. Pero queres para xa, está traumatizando, precipítala de cabeza dentro do complexo de Electra. Quero evitar que a miña filla teña carencia de nai. Queres provocar o rexeito a figura do pai. Salga dun edipo tirano. Non me extraño que teu pai sexa maricón, como non hai tres fillas castradoras? Que? Non, filla. Gay? Que dixo gay? Como? Pero que dixa? Que che dou unha... Mira, aí está. As consecuencias dunha educación liberal nunha escola pública. Mañá mesmo comeza no Sagrado Corazón. Como que por qué? Pois porque sí, porque digo eu. E xa está, porque son a tua nai. Non te cuarto castigada a dormir. Sí, xa sei que son as 12 de mañá. M igual. Veña. Se a tua nai dixo dormir, a dormir, pasa. Eu de verdade, papá. Non sei como puido salir unha filla tan rebelde e conflictiva. A verdade é que sorte ter os pais como nós, que estamos no último técnicos de educación infantil. A verdade é que sí. Ai, que ves os pais? E os seus fillos pola rúa con eses pais tan conflictuados. A verdade é que me dan pena. Peniña me dan. Mira, xa lles gustaría a esos nenos ter uns pais como nós. Sabes que? Estou pensando en escribir un libro. Un manual. O manual do pai Pluscuam perfecto. Que te parece?
Adivina, adivinanza. É unha persoa. Ten a boca como a un coello e os dentes como a un coello. É gorda como unha foca, fea como unha foca e gorda como unha vaca. Ten a voz como unha galiña ou como un galo. Ou como unha rata que chía porque disparaches con a pistola de balóns. Non sabe xogar ao fútbol. Non sabe ver os debuxos animados da tele. Non sabe como funciona a Game Boy. Non sabe explicar chistes. Non sabe cantar. E ademais non sabe xogar a nada. Non sabe como facer debuxos guais na pizarra. É unha muller. É bella. É moi fea. É unha nai. Non é unha boa, tampouco é unha veciña. Non é unha nena. Non ten casa. Non ten fillos. Non come, non come. A verdade é que ten as tetas e o cubo moi grandes. Sabe ler. Sabe escribir, sabe quitar as tetas para limpalas. Sí, tamén. Sabe dicir. Calade xa, banda de criaturas. Estou farta de vos. Que vos aturen na casa os vosos pais. Pois é unha mestra. Voz de Fendo. Tres nais nun estudio de televisión. Para xa, Javier, e deixa de chorar que non me tratando. Pero só te fillo, que se falta aí por riba, non sabes desto, mo que haces. Veña, volve. Os meus compañeiros do colexio... É que non te sabe nada actor, Javier. Nin interpretar o papel, nin nada de nada. Mira, mami. Os meus compañeiros do colexio. No recreo. Rirse de mí. Con recibimento, Javier, con toda a frustración que se produce, non imaginado. Rirse de mí. E tes que velos ali, rindo esa garracada. Facendo xestos de burla. Entón vas e dilote. Veña. É que imposible que gañemos, Javier, niño. Que mira que bonito traxe que me peite. Pero que non te concentras, non interpretas o papel, ni se te oe, ni nada de nada. Non tes a nota, Javier? Notes? Esas cousas notas. Eu, a tua idade, xa interpretar todos os papeles de todas as representacións infantís, habidas e por haber. Encantaba de subir unha cadeira, desplazarme e de superto os meus compañeros do colexio. No recreo, rinse de mí. Quitan a merenda e tiran merenda. Todo o mundo quedaba maravillado de que unha nena tan pequena fose tan... A mí sí que me escollerían para mí. Pero a tua avó, que era unha muller moi estricta, moi do seu tempo, sabes? O que quero dicir? Cando lle dixen que quería ser actriz, deu unha labazada, Javier, pero unha labazada que se me quitaron as ganas de insistir, porque eu actriz, sigo sendo. O toma aquí dentro. É moi boa, ademais. Pero talento non se herda, fillo. E mira que eu son comprensiva, Que non me di que queres ser actor? Pois adiante, fillo. Se o que che gusta, a mí non me levaron a ningún casting, A mí toma un moquete e para casa. Durante moito tempo, tive unha marca da man da miña nai aquí, nesta meseta. Ti pensas que teño unha mesela máis rubia que a outra? Non, verdad? Bueno, por explicarte que te están a punto de chapar, vale?
que non te entreteñes moito na prova, porque as 8 tes informática. As 8 sería unha pena que estudiases o talento que da informática e que tes, verdad? Non tes que facer nada, Alejandro. Tan só comportarte tal e como es, serio e natural. E non te poñas nervioso, porque non hai ningún motivo para poñerse nervioso. Eres 10 veces máis inteligente que todos os nenos que paran a prova, así que tranquilo. Eles, xa o podes imaginar, comportaránse como se aprendederos fosen imbéciles. Si non, Alejandro, e serio e natural, tal como es. Posto frente a cámara e dis: os meus compañeiros do colexio no recreo vocalizando, que se te entenda ben. Pensa que és 10 veces máis inteligente que todos os señores que te farán a prova, así que tranquilo. Que é unha aspirina? Eu sí. Son boas para o corazón, para os nervios, son boas para todo. Como xa debes saber, Alejandro, para nós é moi importante que te escollan para facer esta noche. Pero non por os cartos, os cartos non van a faltar. Todo o que gañes, meteremos nun gatilla de forro e servirá para pagar a carreira. Non é por iso pelo que te traemos aquí. É porque nós, o teu pai e eu, queremos que se te coñeza tanto antes mellor. Tal e como es, 10 veces máis inteligente que todos. Queremos hacerte coñecer o mundo e que vexas como vocaliza serio e natural os meus compañeiros do colexio que desde mañana nos estamos aquí importante, Alejandro, en fin. O teu pai e eu non queremos en nós, pero que nosotros estamos de ti e do que chegarás a ser. Ai, me repito, non te catas todavía, esta prova que vas a hacer hoxe é fundamental. Primeiro, porque será o momento dos teus éxitos. E segundo, porque todo o mundo mirará para nós. Entón, o teu pai e eu saberemos que fixemos todo o que teníamos que facer e quedaremos de novo tranquilos. Entendes o que quero dicir? Bueno, agora vou fazer a aspirina que estou moi nervioso. Confiamos en ti, Alejandro, non nos falles. Guapo, guapísimo, millón. En canto consigas facer a nós desta maneira garabato, va a ser o neno máis elegante e o que mellor de fazer. E non te preocupes, sé natural. Calla que lo que enseñamos na casa. Os meus compañeros do colexio, no recreo, rinse de mí. Quítame merenda e tírame do pelo. Esa frase final, cando di sobre... Pero sabes unha cousa? A min dame igual. Tens que facer o xesto de dame igual, como se dixese, me da igual. Estou moi nerviosa, Alejandro, o sea, estou moi nerviosa, Oriol, de verdade. É que... Ti, tranquilo, ti, sé natural, sé tranquilo, de verdade, fala moi ben. Vas a sair, vas a escoller, porque vai ser o neno máis guapo, mellor peleado, e sempre co agarado. É a única condición que porei. Penso que como nai, como no dereito, non é así. Agora vou tamén ver o techo que lle regalei a teu pai, pero unha cabeza que pediu igual, tío. Agora eu tamén ando espantosa, pero no momento, non sei, veo que non vai no mundo. Pensei que sería máis original que os anteriores. Pero unha cabeza e non volví a saber nada máis dele. Chegache divinamente, mi fillo. De verdade, eu confío en ti. E somente tens que recordar a coreografía o que practicamos durante todo o día. Os meus compañeros do colexio no recreo rinse de mí. Quítame a merenda e tírame do pelo. E o xesto do pelo que non ten do pelo. Do pelo. Este anuncio reproducirase 3 veces ao día durante por lo menos medio ano. Mediodía, tarde e noite. E que somente he pensado que felicidade, Dios, non pensas o mesmo. É bonito que un pai non queira ser seu fillo? Non, non é bonito. Pero agora sí que se vai a ver. Mediodía, tarde e noite, durante medio ano como un mínimo. Toma, a pólvora. E tos mocos, Javier. Javier Casamillana Johnson. Nunca nos deu tanto por un plan que nosotros seguros apoiamos. Fixo
Nos compañeros de colegio, nos recreo vive de pequeño. Y cuando me ven, es que no me lo veo. Pero, ¿sabes una cosa? A mí, tanto me porque usted veo el futuro, usted veo el futuro. O futuro asegurado non me cobra non se acorda. Eu teño un futuro asegurado. Non caer demasiado cedo para facer un plan de pensión con seguros arcoíris. Bravo, bravo, bravo! Xa temos un plan, xa temos. Ai, guapísimo con a gravata. Ti tiras como a gravata na cabeza, pero eu devolvo xa con rapaz incluído, desgraciado. Joder. Fixo moi ben. Gustame? Moi bien. Con coreografía, Espectacular. Sí. Quítame a merenda e tírame do pelo. Como me dices, me llama que quedar caldo. corta inglesa. Alejandro Gómez de Perellada. Luego compañeros do colegio nos recreo rinse de mí, quitarme a merenda e tirarme do pelo. Pero sabedes unha cousa, a mí tanto de tempo eu teño un futuro asegurado e eles non. Nunca é demasiado cedo para hacer un plan de pensión con seguros arcoíris. Pois a mí parece un pouco soso. Felicidades. Eres veces máis inteligente que sus profesores. Xa se lle nota. Nos confiamos moito nele. Sí que se lle entendía todo. Os meus compañeiros do colexio, o pobre rapaz que se me lleva bien pelas sentidas. Ordinario. Señora, Sabedes como son actriz? é serio? É verdade? Por desgracia, o meu fillo non saiu a mí. Que pena, non? Xa vos digo, que pena que non poida mañá por os dos fillos. Si, iban ter que eliminar a un. É unha mágoa, porque xa son as casamientos, non? Sí, podemos ir a tomar un café con Peire. Quero que saiba que ainda que gaño seu fillo tomaremos de queremos tomar algo de principio. A empresa de seguros arcoíris elixiu o neno Javier Casanellana Johnson.